Vou ler, para comezar, do meu último libro até agora, Tempo Fósil, algún dos poemas. O eixo do libro é a destrución dunha casa, dun lugar, dun tempo, dunha familia, ou da posibilidade tamén de deixarmos neste mundo no que habitamos unha pegada, algún deses textos. Da ruína da razón nace a palabra que busca regresar, romper o cerco, o pexegueiro, o dafne, o loureiro común, unha roseira brava, o camelio, o romeu, a pedra de alicerzar que foi asento, os carreiros de xabre, o incendio da memoria, mentres se parte o esternón da casa. Lembrando a Afonso Méndez Souto, que gostaba especialmente deste poema, leo. Aquí os nenos nunca xogaron a atopar tesouros. Eles eran os primeiros poboadores e este só chan de exilio. Raíces, como moito, e estraños meteoritos ou formacións de lava do recebo da casa. Tamén as filigranas da xiada ao mencer, sen onte e sen mañá, roendo os gromos. Desa casa salváronse tres gatas. Fítoas mentres fitan, prendidas nun engado, a rúa. Balbordo da cidade, os pardais e as pombas. Nos solpores, o éxtase dos merlos no camiño. Que acorde de nostalxia nelas, que non teñen palabras para alcumaren o medo e a saudade. Viron como caía a casa, como gaveaba polos montículos de entullo a ausencia e esvaecían todas as voces coñecidas. Pior que o frío e a fame, o desamparo. Como se desaprende? Como se esquecen o tacto e a chamada? E este péndulo que bate nos pequenos cerebros e vai pautando o tempo.Ólloas aquí. Escúlcolles no fundo da pupila un rasto. Van afacéndose a comer da miña man, porque saben que nin elas nin eu regresaremos. Tan lonxe non está o mar. Se fose un can, podería ventalo tal vez detrás dos montes, alén do lugar que fica sepultado, onde labraron xeracións de avós. Nos solpores pódese ouvir ao lonxe o tren, mais este é un val choído, outeiros doces que esvaecen na choiva, o lombo do pai Xalo, que por veces semella un bispo xacente ca tiara carcomida polas brétemas, o bosque polo que avanza, arfando baixo, un mínimo regato ao que chaman río Chan. Un terraplén monstruoso comezou a devorar as terras de Luisito, o fidalgo, axiña a ser o pazo un pardiñeiro. A el han ir en procura de acubillo para pariren as gatas, un niño nunha ponla, entre morte e morte. Medra aos poucos a casa, como un fungo nun terreo areoso e hostil. Nunha aba que loitou por non ser leira e é horta agora. Xardín, primeiro. Cara ao faroés do val que sobrevoan as rapaces, un cuadrángulo onde medran flores inútiles, sostidas só pola beleza, continxencia pura. Non serven para carrexaren leite nin agua. Non dan calor no leito, non pagan nada. Un excedente para progresaren noutra forma de vida, un soño que roubaron os pais. Todo para durar tan pouco. Niños cuquentos, todas as casas que fomos repoboando permanecen. Só ti, ovo, ergueita na incerteza, na floración dun soño, sen armas, sen coirazas, sen estacións que pesen sobre as traves até iren vencendo Solermiñas, no rillar da couza. Que a terra sexa leve sobre nós. Non houbo barca, mais estou na morte. Debaixo do formigón hai terra escura, un tempo fósil, élitros e unha buguina que irrompeu no sono, non pode respirar. Para algures as horas esvararan lonxe das miñas búsolas. Tentamos esticar os brazos, xogar os xoellos, máscara mortuoria que se fende cando queres sorrir por lembrar como era. É terríbel a perda dunha casa, e eu agora quero lembrar o pesadelo do volcán en La Palma e a auténtica tortura que están vivendo os seus habitantes, pero hai outras perdas e outras historias que son moito máis terríveis. Mentres escribía algún destes poemas, tentaban salvar a vida e encontrar acobillo en Europa miles de persoas procedentes fundamentalmente de Siria. Ti agora que procuras? A sombra de outra casa que sosteña a casa? Non estos que camiñan cara á boca do mar. Non vas ás apalpadas sobre un campo de minas, sentindo percutir o sangue embaixo. A túa dor é inservíbel entre as mudas de inverno. Non é a foto que ficou no chan, a perna eivada que percorre Europa, o oco aberto no arame polo que pasa un corpo. A túa dor é o estado primeiro da súa dor, unha forma embrionaria, un estrato inicial sobre o que a vida a ir sedimentando, a violencia e o medo. E leo agora un poema que leva non un título, senón unha indicación final do relato dunha cativa siria. Está inspirado nunha reportaxe na que nenos que fuxían de Siria falaban da súa experiencia. Era especialmente emocionante o relato dunha rapaza que mitificaba, embelecía esa experiencia tremenda. O poema está inspirado nese relato. Cando calcamos a ribeira, recibiunos o señor dos montes. Era un bon anfitrión. Prohibiu que nos seguisen as milicias, e se alguén ousou, fixo que ondas xigantes abatesen o barco. O mar dérame a min o seu lombo de animal manso. As vagas eran linguas que me aloumiñaban e era graciosa a curva do meu pé andando sobre elas, sen temor. Deixei atrás o meu reino, xa o cercaban as sombras. Vin como se desprendían violentamente do seu eixo corpos arder en tendas na praza. Aínda seguín con todo por un tempo cantando. Cinxín a saia no meu van e comecei a xirar como un derviche até ser todo en min un círculo perfeito. Mais só era a buxaina de metal fendido ca que xoga Deus, un brinquedo entre portas desgonzadas. Fuxín cando fechou un ollo vencido polo sono e do outro lle verquían lágrimas de sangue. Botei a andar sobre o mar. Estou na palma da man do Señor dos Montes. Tamén de tempo fósil, esta luz de verán nace dun desaxuste das fórmulas secretas. Anda tan baixo o sol, mais o mundo repítese. Como un corpo que tarda en ser consciente dun baleiro no abdome, o cerebro insistindo en mandar ordes aos órgaos extirpados. Esta luz de verán, a súa beleza inútil. Bota as contras a casa, enróscase o raposo. sobre o ventre con fame. De vecidos de sede, os brincos da raíña ábrense tentando a noite. Pero hai un intervalo estraño entre a inspiración e a expiración, como o dente gastado dunha máquina antiga, unha tea que esgaza, unha serpe que esquece como mudar de pel. Como se recoñece a derradeira vez?